Que tal, rapazada? Pois nada, vamos a comezar a descubrir Ortegal e Ferrolterra desde o límite natural co provincia de Lugo. O límite entre Mañón e o Vicedo. Aquí, onde están as tres pontes do río Sor. A ponte antiga, a ponte dos coches e a ponte do tren. Veña, comenzamos. Pois nada, aquí temos a casa do Concello de Mañón. Que tal, rapazada? Pois nada, estamos na vila de Bares. Que eu sempre pensei que a vila dos Bares era Portonovo, pero parece ser que non. Que pasa? Que aquí en algún momento debía haber moitos bares, pero ahora solo queda este. Buena, rapazada. Pois nada, estamos chegando aquí. Como vedes, o faro está ca de Bares. Xa fomos pola vila de Bares, xa fomos polo porto de Bares. Algún bar paramos, claro, porque no bar Queiro paramos e agora vamos a ver o faro. Así que marcho que teño que marchar. Ala, talojiño, Pois nada, rapazada, aquí tedes a ponte colgante e vamos a ver o refuxio do Muiño da Furada. Sempre no Concello de Mañón. Unha paisaxe que sabe. Que tal, rapazada? Pois estamos na ponte do Porto. E non é a de Camariñas, é a de Mañón. E é unha ponte de orixe romano con diferentes reformas en épocas medievais e que ten un millario que dividía antiguamente as provincias de Mondoñedo e Betanzos, daquela cando había 7 provincias. E bueno, aquí tedes. Bueno, rapazada, a partir de ahora vamos ir ao Barqueiro e vamos a papar, porque esta é a provincia que ten as paisaxes que saben, o sea que algo habrá que papar. Pero bueno, deixámonos a penúltima parada, que é a ruta da Ribeira do Bispo, Miradoiro de Aguas Caídas. É lógico, aguas para arriba non van a ir, solo as troitas. Tedes aquí a baixada. Eu xa non estou para baixar máis. De feito, fijádevos, xa deixaron as paus aquí porque renunciaron. Eu tamén vou ter que renunciar. Algo teredes que facer vos, non o vou a facer eu todo. Veña, vamos ao Barqueiro e a comer. Hasta logo, Bueno, rapazada, chegamos ao porto do Barqueiro, no Concello de Mañón. Mirade que maravilla. Este é un porto mariñeiro antigo, bastante resguardado e que, bueno, que como podedes observar ten toda a vista hacia a ría, hacia o Vicedo, unha maravilla. Saímos desde o Concello de Mañón, no Barqueiro, no restaurante La Marina,
porque a provincia da Coruña é a provincia que ten un paisaxe que sabe. Así que vamos a degustalo. Hasta loguiño, rapazada.